Vinen ata aquí, vale, estades vendo que teño detrás, para amosarvos a atmosfera, que é esta capa gasosa que temos detrás. É a parte máis externa e menos densa de todas as capas que forman o noso planeta e permanece retida pola forza da gravidade. A capa gasosa é menos densa, pero non por iso pensedes que deixa de pesar. Sí, pesa. O aire pesa. Unha cousa que ás veces é difícil de creer, non vos vayas a pesar, pero un xeito dado de comprobalo é pesar un balón antes e despois de inflalo. Podes comprobalo neste vídeo e, por favor, mirade como aumentou a medida da pesa despois de inflalo con un bombín e insuflarlle aire. Iso sí, se xuntásemos todas as partículas que forman a atmosfera e as puxésemos na pesa de antes, esta só sería a millonésima parte do que pesa a Terra. Outros planetas do Sistema Solar, como Venus e Marte, teñen tamén atmosfera, pero non son iguais a nosa, pois a súa composición e densidade son diferentes, como explicaremos máis adiante. Aquí podemos ver como a atmosfera de Venus é máis densa e a de Marte bastante menos densa que a nosa. Pero, que é exactamente a atmosfera? Podemos dicir que é a envoltura externa da Terra formada por aire e partículas de suspensión. Pero, cales son estas partículas? Pois, pole de plantas, po, cinzas procedentes de volcáns e tamén de industrias humanas, e incluso bacterias e mofos. Moitas veces dicimos que respiramos aire puro, e que tamén cando temos aire puro dicimos que ben ole, pero non, estamos equivocados. Pois o aire, se non está contaminado, é unha mestura de gases e que ten que ser incolora, inodora e insípida. Esta mestura non pode nin verse, nin ulila, nin saber a nada. A atmosfera actual está composta por unha mestura homoxénea de gases que chamamos aire. Os principais gases que o forman son o nitróxeno, oxíxeno, argón, dióxido de carbono e vapor de auga. Todos os gases son, en realidade, moléculas formadas por elementos que se moven sen parar e que chocan unhas coas outras e os recipientes que as conteñen. E isto é exactamente o que tamén acontece na nosa atmosfera. Se cuantificásemos o aire contido na probeta que teño na miña man, veríamos que o 78% do volume se correspondería co nitróxeno. O oxíxeno é case un 21%. Un pouco menos do 1% sería o argón. E o 0,039% corresponde a dióxido de carbono. E por último tamén unha pequena cantidade que será variable de auga, que de media anda aproximadamente sobre o 1%. Despois falaremos das diferentes capas da atmosfera, pero vou adiantarvos que na troposfera, que é a capa en contacto coa superficie terrestre onde nós vivimos aquí e na que eu, por exemplo, estou facendo este vídeo, concéntrase o 75% do aire total e é a única axeitada para a vida dos animais e das plantas terrestres. Isto é debido a que a densidade e a concentración dos gases son óptimos para os seres vivos. De seguido, falaremos dos gases que nomeamos antes.